Vou contarvos un conto triste. A pouco de casar, dona Micaela comezou a facer camisiñas. Mais a súa ilusión abateuse de súpeto e con bágoas nos ollos meteu nun frasco de augardente o froito merado dos seus amores. Doña Micaela escribeu nun papeliño: Adolfo, 12 de maio de 1887. Pegou o papeliño no frasco e, despois de bicalo tristemente, gardouno no armario das sabáns de liño. Non vos riades, porque o conto é triste. Aínda non decorreran 4 meses e dona Micaela comezou a traballar novamente nas camisiñas. A boa fidalga regalábase cavilando no herdeiro que xa estaba en camiño do mundo. E por segunda vez, dona Micaela ollou murchas as súas ilusións de nai e con fonda tristura meteu en augardente o novo froito dos seus amores. Dona Micaela escribeu: Rosa, 7 de xaneiro de 1888. Pegou o papeliño no frasco e, moi amargurada, gardouno no armario das sabáns de liño. Non vos riades, porque o conto é triste. A probe señora chorou 3 veces máis e meteu en outros tantos frascos de augardente un Pedro, un Ramón e unha Alicia. Non vos riades. A boa fidalga decatouse de que non aloumiñaría endexamais un fillo verdadeiro e cos seus grandes azos maternais adicou a vida enteira ao cuidado garimoso dos frascos de augardente. Triste vida. Non vos riades, porque o caso é triste. Cando unha afanada ilusión cumplía anos, dona Micaela remudaba o augardente. Todos os días bicaba os frascos e arrombaba os laciños de seda que cinguían as vincas dos frascos de Rosa e de Alicia. A boa fidalga chegou a vella e tiña criadas de tanto ben que andaban coas chaves dos armarios e gobernaban a casa. Un día chegou diante de dona Micaela unha das criadas. Viña tan cortada que non podía falar, mais a probe muller tirou consigo no chan e pouco a pouco foi confesando ante saloucos: Perdón, miña ama. Ai, que desgracia, señora. O señorito Adolfo caeume das mans e rompeuse. E no intre, dona Micaela esmoreceuse para sempre.